Como que non? Con Carlos Tresantí na Radio Galega. Hola amigos, estamos en The City, estamos na Radio Galega. Hoxe podería mentirvos e dicir que hai 575.000 persoas, pero ainda non hai ninguén, porque están somente quero dicir, os membros do equipo, porque hoxe, en realidade o programa hoxe vai gravado porque, bueno, hai moita xente que ten que desplazarse lonxe a cear, porque sei, hai xente que do programa, por exemplo, que do Porriño. Entón, entre que sae de Vigo a Porriño, volver, quero dicir, iso, pois ten que ser 3 lunas de camiño antes, mínimo. Por iso, imos aproveitar que estamos xa en preparación do gran especial de fin de ano que vai ser dentro de 7 días. O vindeiro luns non vai ser ás 12 da noite, aínda que teremos programa, un recopilatorio do mellor do 2018. Ese mesmo luns 31 ás 12 da noite, o especial de fin de ano vai ser ás 8:30 da tarde ata as 11:30 e imos ter a moitísimos convidados. Van a estar connosco Tito Robert, van a estar as Izquierdo Sisters, Adrián Díaz, bueno, moitísima xente, Monolius Dob, a ver se van vir tamén os Lady Windermere, bueno, en fin, moitísima música e humor para pechar o 2018 na Radio Galega, pero iso será a vindeira semana. Como nese especial de fin de ano imos descubrir esa lista de Spotify que estamos confeccionando con todos os ointes, decidimos que hoxe era un bo día para lembrar algunhas das mellores actuacións musicais que levamos visto e escoitado neste programa dende a súa incepción, é dicir, dende que era o E Por Que Non ata esta mesma tempada, e tamén van poder escoitar os ointes da Radio Galega moitas pezas completamente inéditas que non se escoitaron na radio, pero que hoxe imos recuperar. Por que? Porque somos así de dar. Estamos en época de dar e nos imos dar, vamos, moitísimo. E comezamos cun tema inédito. Mentres estou dicindo isto, agora non me escoita de risas, porque estamos solamente nos no de City, na radio. Bueno, está tamén Iván Müller, como podes escoitar, pero está o noso produtor David Augusto poñendo cara de que está dicindo este señor. Pois estou dicindo que nos, como que non, somos xente de dar. Hai que dar moito, hai que dar paz, hai que dar humor, hai que dar amor, hai que dar cascabeis como os que ten Fernando RQR, que despois escoitaredes e veredes neste programa. Pero para comezar, como ben dicía, imos cun temazo que non saiu no noso programa, na radio, nese especial que fixemos da Gala Premios E Por Que Non no mes de xuño, e que Pepe Capelán xunto a Sergio Gramari e a Chucho González interpretaron, onde nos poñían pois polas nubes. Por qué? Porque non nos merecemos menos. Pa que nos imos enganar? E con isto comezamos un tema que é unha versión dun clásico, pero reinterpretado por Pepe Capelán. Pepe Capelán. Mellor poñede o tema. Este programa que se fai aquí e que presenta Carlos Tresantí. Eu son moi fan desde que comenzou. Estou amigo seu e por que non? Vais aquí en Vigo no The City con un equipo humano espectacular. Se non nos coitas en directo, descarga o podcast na web da TVG. Como me gusta o E Por Que Non, máis que un programa é unha revolución. Só hai un xeito de facelo mellor, e é con máis cartos para a produción. Como me gusta o E Por Que Non, máis que un programa é unha revolución. Só hai un xeito de facelo mellor, e é con máis cartos para a produción. Nas madrugadas dos domingos tes que escoitalo para dormir mellor. É un gran remedio contra o acné juvenil, ou para axudarche a facelo amor. Hoxe remata
temporada. Non sei cando volveremos a ver, pero si os botas de menos, tes todos los programas na internet. Como me gusta o por que non, máis que un programa é unha revolución. Só hai un xeito de facelo mellor, e é con máis cartos para a produción. Como me gusta o por que non, máis que un programa é unha revolución. Só hai un xeito de facelo mellor, e é con máis cartos para a produción. Ahora vos, como me gusta o por que non, máis que un programa é unha revolución. Só hai un xeito de facelo mellor, e é con máis cartos para a produción. Como me gusta o por que non, máis que un programa é unha revolución. Só hai un xeito de facelo mellor, e é con máis cartos para a produción. Como me gusta o por que non, máis que un programa é unha revolución. Só hai un xeito de facelo mellor, e é con máis cartos para a produción. Como me gusta o por que non, revolución. Só hai un xeito de facelo mellor, e é con máis cartos para a produción. A verdade é que a primeira vez que estou aquí neste centro de mandos do noso maravilloso Alejandro Martínez Pini, o responsable da sección de Pini, a única sección da radio que é de Pini, como é o que se me ocorre para definila. Sí, sí. O seu propio nombre indica. Ah, claro, efectivamente. Bueno, esta sección de Pini especial de Noite Boa. O que imos, xa que estamos aquí, que tes o control de todo, do audio, de todo isto, hai nada, hai, creo que 3 semanas ou así, estiveron polo programa os Deteriorados e deixáronnos, non sei se lembras os Deteriorados? Lembro. Pois estiveron connosco e deixaron un par de cancións que solamente poideron disfrutar pois a xente que venga de City a ver o programa. Miles de programas. Bueno, como que milleiros? Milleiros. 5. Eu creo que é o momento de ofrecervos un tema que tamén interpretaron na previa de YouTube, que non se escoitou na radio, que se chama Jodechinchos. É un agasallo. Claro, de Nadal. Queres incorporar algo máis a todo isto? Bo Nadal a todos. Eso, o saúdo de Pini. E agora, Deteriorados. Montei um galpão na beira do mar, fixen um errante num poste da luz. Estava enlerrado baixo um pinheira, se pode esperar um Jodechinchos como a mim. Sentam-se a pasma os galúcios do rabo. Não tinha papel, registro legal. Vai a maranha para mim os demais. Você pode esperar um Jodechinchos como a mim.
un galpón en trincheiras de bloque, murallitas sin tazón, un corto cercado, respiran y dejar. No se puede esperar un juego de chinchos como a mí. Mete un morrazo e mira este show. Disfruta las praias e galpón solchó. Ojo de chincho, coparon todo. Ven pero marcha, no arjalles otro galpón. Ven pero marcha, no arjalles otro galpón. Moi bonita canción, moi bonita. Non se nota que esta peza gravámola sen estar escoitando a canción, porque No, é a no, máxima porque é radio. moi bonita. É moi bonita. É Estou moi con bonita. Iván Müller. Que tal? Que tal, Como que non te tal, aplaude Carlos? ninguén. Este é un programa que está sendo, como se chama, dedicado a Sí. ese ointe que non lle gustaba nada que aplaudisen moito no programa. Ah, é verdade, é verdade. Aproveita porque vai ser este. Bueno, hai aplausos, pero nas pezas que están enlatadas. Ti lembras que na anterior edición do programa ti non estabas como No, eu non colaborador, estaba. pero viñeches Non estaba, sí. sí. Viñeches de convidado. Bueno, viñen, Sí, sí, sí. de convidado, vin un día, sí. E viñeches xusto, curiosamente, foi unha cuestión de que, bueno, cadrou así o día do, bueno, a fin de semana que cadraba o Festival de Eurovisión. É verdad, é verdad, é verdad. Que nos sí. fixemos, segundo bautizou Federico Pérez, o Festival Eurovisión. Eurovisión. E aquel día, por se alguén está escoitándonos, interpretaban cancións Fernando RQR, Iván Müller e Federico Pérez, pero o gracioso é que eles que tiñan escollida unha canción cada un deles non sabían que non ia cantar a canción que escollían, senón unha das que escollían aos outros. Federico Pérez tocoulle cantar a de Iván Müller. Bueno, Bueno, non exactamente, conta o conto para agora. bueno, eu propuxen unha e ti dixeches outra. Bueno, porque Porque confundiches, non Claro, pasa nada. era unha de Confundiuse, Rocío confundiuse. Jurado. Claro, Rocío Jurado son todas iguais. No, bueno, todas non, pero Son todas. era de comer, Son todas iguais. era de Claro, comer, era como unha ola. Como unha ola. Como yo te Era amo. como yo te amo, comía Era como outra yo te cousa. amo. A que quería eu que cantase era como yo te amo, pero bueno. El cantou El como unha cantou ola. como unha ola, E moi como ben cantou, como cantou, atacando co Como diafragma. cantou, que era outra de comer. Claro, Como sí. cantou. Bueno, Este programa de comer tamén como que non. Claro, bueno, aquí somos É todo de comer, gastronómicos a tope. O que non é de comer é Federico Pérez, que interpretou así. Bueno, Federico de comer tamén. Bueno, tamén, agora Bueno, menos. bueno, Bueno, é pero- igual, que queríamos que viñese convidado esta tempada. Tampouco digamos máis. Como unha ola. Me la papo. Madre mía, Sorte. esta xa tuve que cantar nun homenaje ás vítimas do tsunami. Acaba de erguerse do taburete paus da radio, xa. Vou quitar a roupa. Bueno, paus da radio, sí. Grave tu nombre en mi barca. Me hice por ti, marinero. Para cruzar los mares me fui a muy grave, surcando los deseos. Fui tan feliz en tus brazos. Fui tan feliz en tu puerto. Mierda. Que el corazón quedó preso de tu cuerpo y de tu piel. Dios. Como una ola tu amor llegó a mi vida, como una ola de fuego y de caricia, de espuma blanca y rumor de caracola, como una ola. Y yo quedé prendida en tu tormenta, perdí el timón,
sin darme apenas cuenta, como una ola, mi amor se fue como una ola. Madre mía. Se ve. Madre mía. Se vedes por aí un esfínter e meu. Se ha perdido un esfínter. Pois escoitamos esa de Como unha ola, Sí. de Federico Pérez, escollida por Iván Müller, que era outra. Sí, bueno, eu escollín Como yo te amo. Claro, E pero- el cantou Como una ola. Efectivamente, Claro. era outra comida distinta. Sí. O que pasa é que cando xa chegou aquí como membro do equipo oficial, Como membro do equipo oficial. de comer, pois dixen, xa que estás, agora sí é de xustiza que interpretes Como yo te amo. Bueno. Agora, o que non sabía él é que tiña que interpretala con outros ritmos que non coñecía. Bueno, Curiosamente, levaba unha camisola do Rolling Stones e Sí, é certo. pero xuramos que non tiña nin idea Sí. que ia ter que cantar Como é, Como yo te Destiño, todo. Sí, ves, é así, bonito. Como yo te amo. Destiña, camiseta Sí, sí, camisola sí, todo. Destiña. Sí, bueno. Como Non, yo te amo. efectivamente. Como que Claro. de Stones? Non era dos Rolling, era de Cannes, Xa. do festival. Bueno, en fin, que escoitades a interpretación de Sí. Iván Müller de Como yo te amo Dos Rolling como Stones ou de bueno, xa entendedes. Buah, é un temazo. Como yo te amo, como yo te amo, convéncete, convéncete, ay, nadie te amará como yo te amo, como yo te amo, olvídate, olvídate, nadie te amará, a nadie te amará, nadie, porque yo te amo con la fuerza de los mares. Yo te amo con el ímpetu del viento. Yo te amo en la distancia y en el tiempo. Ay, yo te amo. Ay, con mi alma y con mi arma. Yo te amo como el niño a su mañana. Yo te amo. Como el hombre, a su recuerdo yo te amo a puro grito y en silencio. Yo te amo de una forma sobrehumana. Yo te amo en la alegría y en el llanto. Yo te amo en el peligro y en la calma. Ay, yo te amo cuando gritas. Ay, cuando callas, te amo más. Ay, yo te amo. Tanto yo. Como yo te amo, como yo te amo. Recuérdalo, recuérdalo. Ai, bueno, estou aquí no noso set que ademais de servirnos para o concurso de tiros libres, por exemplo, que facemos cos amigos do Ibercon Sanfip, tamén serve para traer a moitísimos artistas e músicos que non somente tocan cancións que se escoitan na Radio Galega, senón que quedan aquí, porque como temos así un público maravilloso. Mira como río ese público. Mira. Rite, RQR, rite. Si ves, aínda estando sorrí igual, mira. Bueno, pues mentres lle imos dar unha pastilla ou unha valeriana, porque Fernando RQR, por cuestións emotivas da Noiteboa, está moi emocionado e rise por todo, porque ten, non sei, a emoción a flor de pel, que mellor que seguir con esa emoción escoitando un dos temas que nos deixou aquí Eladio, bueno, nos deixaron Eladio e los seres queridos en exclusiva para agora vos que estabas escoitando este especial de Noiteboa.
El Tiempo Futuro en exclusiva para o Como que Non por primeira vez na Radio Galega. A la voz da la volta outra vez. Ay, qué rever más bonita, sí, ahí, ahí. Huele a leña la ciudad. Si suena una sirena, vas detrás. Vas detrás. Sueña un sueño de verdad. Quédate conmigo hasta el final. Quédate conmigo hasta el final. Si aquí nunca nieva, aquí solo llueve y bajo la lluvia crecemos más fuerte. Yo sé que tú esperas al año que viene y es esa locura la que hay que creerse. Estadio. Gracias, Castrelo. Si es ingenuo, ¿qué más da? Lo nuestro siempre fue la ingenuidad. La ingenuidad. Sueña un sueño de verdad. Quédate conmigo hasta el final. Quédate conmigo hasta el final. Si aquí nunca nieva, aquí solo llueve y bajo la lluvia crecemos más fuerte. Yo sé que tú esperas al año que viene y es esa locura la que hay que creerse. Ya sé que me juras que hay un futuro y el tiempo futuro yo creo que es este. Yo sé que tú esperas al año que viene y es esa locura la que hay que creerse. Es solo un último intento más. El tiempo del futuro está aquí. Eran Eladio y los seres queridos tocando El Tiempo Futuro en exclusiva para o Como que Non da Radio Galega. Bueno, exclusiva, vamos, que o tocaron aquí e non nos escoitáramos ata hoxe. E ademais, para os que están escoitando a radio, atópome nestes intres nun sitio no que nunca estou, que é nunha das cadeiras onde está o público que disfruta aquí do programa. Estou vendo como se ve o programa dende esta parte do The City. Estaba lembrando que como teño unha mesa aquí diante, lembro que por esta mesa pasaron trozos de chuletón cando veu Cholo a primeiros de ano, porque Galloso tiña pensado vir por aquí. Galloso, ainda estamos agardando. Tío, teu tempo. O que para que vexas o que pensamos en ti, que dediquei un programa enteiro da tempada anterior pois compoñendo unha canción con Pepo Suevos en directo, in situ, live, para ver se te podíamos convencer de algún xito de que viñeses. Bueno,
o que quere dicir, que non te esquezas, básicamente. Escoita este tema con Pepo Suevos, comigo e co mestre Sergio Gramari, que, como ia de comer chuletóns, decidimos titular nun alarde de originalidade Chuletón. Somos así. Súbeme un pouquiño la radio. A primeira é túa, non? Porque Vale, non apuntei, sí. non apuntei. Sí, non sei. Cando teño fame que te pasas, non vexo mellor opción. Hai que consumir un chuletón. Cando chego tarde a casa e non teño que comer, saco do meu arcón un chuletón. Chuletón, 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 chuletón. Agarra polo oso, chuletón. Sigo. Que recurso máis bonito para enganar a un famoso, trouxendo a Galloso por un chuletón. El non conta que na grella nada máis que hai un repolo. Mellor chamamos a cholo chuletón. Todos xuntos. Chuletón, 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 chuletón. Agarra polo oso, chuletón. Agora ven o puente, no, mira. El conta que na grella nada máis que hai un repolo. Isto xa foi. Chamamos a cholo chuletón. Último. Non ten que chegar a casa pra tomar a tua ración, porque hoxe xa comiches, non é porque non. Todos xuntos. Chuletón, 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 chuletón. Agarra polo oso, chuletón. Unha vez máis. Chuletón, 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 chuletón. Agarra polo oso, chuletón. Por se vos estades incorporando, estamos facendo este especial Noite Boa do Como que non, lembrando algunhas das mellores actuacións musicais que tivemos no Como que non e moitas inéditas, como por exemplo este tema que nos interpretou Toni Lomba, que estivo connosco no mes de setembro, e que é un tema, como el mismo di, un tema raro de, como se chamaba este home? Nino Ferrer. Conta a historia dun home que quere ter a pel negra, pero para que vos vou contar nada, se podemos escoitar así, coa maxia da radio, ao gran Toni Lomba. Dime Wilson Piquet, dime tú James Brown, esa voz de dónde la sacáis, señor King, señor Charles, señor Brown. Yo hago todo para poder cantar como vosotros, pero no hay nada que hacer, nunca lo lograré. Y pienso que es solamente por mi color que no funciona. Por ese motivo yo querría tener la piel negra. Tener la piel negra.
señor Fausto, dime cómo me puedo tostar y oscurecer mi pellejo sin sufrir mucho dolor. Yo me digo, Tony, no tendrías que pensar en eso, pero no hay nada que hacer para olvidar este maldito color de piel que me está quemando tanto. Por esta razón yo querría tener la piel negra. Querría tener la piel negra. Hey, vosotros queridos muertos, vosotros que ya sabéis que cantáis gloriosamente por las tierras del más allá. Decidme si para entrar en vuestro reino basta con tener mucho feeling, o si allí es todo un asunto de raza y de color, como aquí. En cualquier caso, yo querría tener la piel negra, tener la piel negra, querría tener la piel negra, querría la piel negra, negra, negra. Luego me gustaría bajar allí abajo, vivir en New Orleans y escuchar el Mississippi, pegarme con los amigos, todos músicos y negros, saber tocar la trompeta, poder hablar inglés. El castellano no funciona con esta música. Luego querría poder gritar, hey, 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 all right. Tony Lombano especial, non te boa do como que non. Home, mira ti que ven por aquí. Fernando RQR, todos os da radio, todos eses cascabeis que escoitades por detrás son producto dun gorro de elfo que leva Fernando RQR. Que tal, Fernando? Ben, ben. Como que ben, ben? Que pasa? Estamos en Noiteboa, estamos así alegres, contentos, non? Bueno, está ben. Pero vimos ver, pero se ti es o tipo que máis berra de todo este programa, agora estás ben, que che pasa? Queres que lle dé un poquinho de festa navideña? Home, estaba ben, sí, que pasa? A ver, que vas a facer? Bueno, isto é complicado de explicarlo pola radio, pero é que o gorro de Fernando RQR, que é de elfo, ten luces e música incorporada e móvese. Home, o mellor que podedes facer é entrar no noso videopodcast, velo a través do videopodcast e ver como Fernando RQR disfruta do Nadal, porque a ti gusta o Nadal, non? Me gusta. Ai, ainda lembro como hai case, bueno, algo máis dun ano cantaba o seu primeiro éxito aquí. Era así de pequeno, cando cantaba aquel Gústame Nadal. Queres lembralo? Sí. Bueno, ese non queres da igual, porque está no guión. Veña, dalle aí. Gústame Nadal de Fernando RQR. Dalle. RQR para todos vos. Están a casa en The City. Yeah. Se eu digo gústame, ti dis Nadal. Gústame. Se eu digo gústame, ti dis Nadal. Gústame Nadal como un chino na piscina. Gústame Nadal como un chino na piscina. Gústame Nadal como un chino na piscina. Na piscina. A mí o de Nadal dáseme moi ben. O que fago é saltar do trampolín tamén. Ti ves a túa boa cocinando coa becren. Eu mataría a Rudolf por ser Michael Phelps. As uvas non me prestan a champaña da malerxia. Eu son feliz en traxe de baño. Todas estas luces provocan epilepsia. Inda por riba fai un frío de carallo. Gústame Nadal como un chino na piscina. Gústame Nadal como un chino na piscina. Gústame Nadal cando xoga coa raqueta. A mí ese Nadal
gústame moitísimo. A ti vaiche máis o turrón ese durísimo. Cada ano sona a mesma panxoliña. Drive coa dereita que peta na liña. Prefiro as tenis de bolas que bolas de Nadal, porque son moi horteras e por riba botan mal. Pero só falamos de bolas e falando moi mal. Nin tente máis bolas que Rafa Nadal. Gústame a Nadal cando xoga coa raqueta. Gústame Nadal cando xoga coa raqueta. Gústame Nadal cando xoga coa raqueta. Coa raqueta. Se eu digo gústame, ti dis Nadal. Gústame Nadal. Gústame Nadal. Se eu digo gústame, ti dis Nadal. Gústame Nadal. Gústame Nadal. E se eu digo R que ti dis R. R que R que. Se eu digo R que ti dis R. R que. Gústame Nadal como chino na piscina. A ti estrelas e bolas con purpurina. Gústame Nadal cando xoga coa raqueta. Ti voltas de anino bofazón da croqueta. Ta ta ta. Señores, damas e cabaleiros, isto gravouse en Canadal. Estiven toda a tarde comendo empanadal de chocos. E isto, xente, temos a Alejandro Pipipini nos plásticos, Carlos Tresandí, Lucía Regueiro e David Augusto nas audiovisuales. Damas e cabaleiros, isto foi Gústame Nadal. RQR está na casa para Radio Galega. Estamos no Como que non, especial Noite Boa, e moita xente non entenderá isto pola radio, pero se ven o vídeo podcast entenderá que agora mesmo estea como Bertín Osborne en Contacto. Se o lembrades é que tedes unha idade, e se non, pois buscades en YouTube, que seguro que hai algunha destes vídeos que quedan por aí perdidos, e cando vexades como me atopo, pois veredes que, bueno, solamente me falta coller un coxín, que non que tiña o pobre Bertín Osborne, e dar corazóns. Pero bueno, non estou aquí para falar de Bertín Osborne, estou para falar do especial de fin de ano que a vindeira semana, luns 8:30 da tarde na Radio Galega, estamos buscando esas cancións que podedes enviar a Twitter, Facebook e Instagram @comoquenonradio, indicando a vosa canción imprescindible nunha festa de fin de ano co tema e o intérprete ou grupo do que é a canción. Estamos confeccionando a lista en Spotify e poñeremos algunhas delas na nosa especial edición de fin de ano do Como que non. E xa que estou aquí pois lembrando as cousas aquí en The City, sentado neste sofá tan cómodo, pois lembrome dos Monolius Dop o ano pasado no especial Ani Novo que fixemos na anterior etapa do programa, non é por que non. E cantaron unha que non saiu na radio porque foi máis longo o programa do que se puide emitir, pero como estamos así de boas, imos darvos unha alegría emitindo esta canción dos Monolius Dops, que vos queren tanto como a nos, case. Eso que queremos. Para que sintades o noso feeling, o noso sentimento. Vamos a poñer un pouco de ambiente. Fai un par de ruidos de Javiote, eu vou facendo de mar. Como fai a Javiote? Ponme unha vaca ou algo, tío. Non precisamos palmas, vale? Perfecto. Hoxe puxen a miña primeira lavadora e ao tirar da cadea desapareceume a roupa. Hoxe fun ao médico por primeira vez e cando lle pedín a conta invitoume ao café que majo é. Estou genial, xa non tomo antidepresivos. Estou moi ben, xa fago vida normal. E caca tamén, e caldo tamén. Estou genial, xa non tomo pastillas.
xa as vomitei. Cada día vou a mellor, xa te olvidei. Hoxe fun a bailar e quedei de terceiro na carreira popular. Bailei genial, fun a praia e pesquei un xabarín. Encantoume estar nas Ramblas, que bonito é Madrid. Everybody, let's go, todos xuntos! Estou genial, xa non tomo antidepresivos. Estou moi ben, xa fago vida normal. E caca tamén, e caldo tamén. Estou genial, xa non tomo pastillas, xa as vomitei. Cada día vou a mellor, xa te olvidei. Pero queroche moito. Queroche tanto. Recordo aquelas tardes en Samil, facendo amor á beira. Queroche moito. Cando chegábamos en Castromil a Samil, e me poñías a 1000. Pero queroche moito. Queroche moito, queroche moito. Queroche moito. Che moito, moito, moito. Queroche moito, queroche moito, queroche moito, queroche moito. Che moito, queroche moito, queroche moito. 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 Gústame nadar como chino na piscina. Gústame nadar como chino na piscina. Gústame nadar como señor na raqueta. Queroche moito, queroche moito. Gústame nadar cando xoga ca raqueta. Gústame nadar cando xoga ca raqueta. Gústame nadar cando xoga ca raqueta. Gústame nadar cando nada na piscina. Queroche moito, queroche moito. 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 Eu. No, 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 no. A ver que vas dicir, a ver. Dalle aí, dalle, dille xente. Non promociones tanto que ao final vai ser unha chorrada. Vale. El. Un aplauso para él. Eso es más arriba. Eso es. Gracias. Estamos chegando ao final do Como que non especial Noite Boa e temos algo inédito que amosarvos. Estiveron hai pouco no programa, creo que foi no mes de outubro, e interpretáronnos unha canción en acústico que mola moito e que ademais é un clásico deles. Falo dos compañeiros Vituco Neira e compañíos Ruxe que nos interpretaron aquí en The City esta versión especial de Xigantes que podedes escoitar agora na Radio Galega, como se fose isto unha radio fórmula. Entre monstruos enormes aquí estamos, ti máis eu. Entre fumes e lumes pequenos fronte a xigantes.
entre días e noites desfacemos almanaques, ti máis eu máis ti, na corda frouxa somos camiñantes. No vello carreiro a tua beira estarei, erguerei a fouce e nunca colgarei. Jamais colgarei, jamais, jamais colgarei, jamais. Eu saberei coidarte, librareite de todo mal, dos enormes gigantes, dos monstruos da escuridade. Elevareite da man, matarei en mil liartas, todo que é meu che darei. Se fai falla, rezarei. Vello carreiro a tua beira estarei, erguerei a fouce e nunca colgarei. Jamais colgarei, jamais, jamais colgarei, jamais. Na guitarra, Miguel Duarte, un aplauso. Carliños de Arbojo nas cordas gordas. Iago de Don Ramiro, e iso hai punkis nos tambores. Na nosa memoria hoxe o Xaquín que anda por Compostela e o Xan que anda por Vietnam. Mil primaveras máis para este Como que non. Moitas grazas, moita saúde. Vaya polas ánimas, pois xa así marcha un programa de radio especial Noite Boa do Como que non, porque temos que ir pechando, porque quedan moi poucos minutos para que sexa a unha! Efectivamente, e como vai ser a unha, que mellor que desexarvos de parte de todo o equipo do Como que non que está aquí reunido, Alejandro Martínez Pini, David Augusto, Iván Müller, Fernando Requerre e un servidor Carlos Tresandí, que pasedes unha feliz noite boa, bo Nadal para todos, que nos escoitamos o vindeiro luns, cun programa cos mellores momentos do Como que non ás 12 da noite, o día 31, pero logo temos ese especial fin de ano de 3 horas a partir das 8:30 da tarde con moitísimos artistas convidados, festa, vai estar Marcus Fernández, Tito Robert, as Izquierdo Sisters, os Monolius Dob, Pepe Capelán, Adrián Díaz, bueno, moitísimos convidados que non podemos dicir agora porque xa remata o programa. O que sí podemos é despedirnos, se vos parece, coa interpretación dese himno de Nadal. Podemos dicir que é un himno, non? Un RQR. Podes, xe, home, por poder. Podes dicir. Ese himno de Nadal que é o Voute partir a crisma. E con todo isto decidimos dicir feliz noite boa, bo Nadal e escoitámonos e vémonos a vindeira semana no Como que non? Aí, rompendo as orellas.
Santa Claus, isto vai para ti. Gonna break your Christmas. Ese bandullo non é da tiroides. Eses coloretes non son de frío. O de Rudolf é pra chamar o Seprona. Eres o único malo da noite boa. Moito prometías o 24 na Gran Vía. O barco de Playmobil máis loco che de policía. Si, Simba e despois nada nadiña. Por todo isto Santa Claus vou te partir la crisma. Vou te partir la crisma. Ai, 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 ai. Vou te partir la crisma. Vou te partir la Christmas. Que músicos teñen. Era ben sinxelo traerme o que te pedí. Unha boneca chochona e un par de patins. Eu porteme como un anxo todo ano para toparme o 25 cuns calcetins. Vas a ser o cocodrilo e eu o sacamuelas. Vou fabricar contigo un gusilu. Vou xogar a operación e ti vas a ser o prota. Sinto moito, pero Santa Claus vou te partir la crisma. Vou te partir la crisma. Ai, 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 ai. Vou te partir la crisma. Vou te partir la crisma. Vou te partir toda todiña crisma. Vou te partir la Christmas tonight, ai, ai. Vou te partir la Christmas. Santa Claus vou te partir a Christmas. Bravo.